O 16 de febreiro darán comezo en Boiro os encontros arqueolóxicos do Barbanza. Estas xornadas, referentes non só a nivel autonómico, senón tamén nacional e internacional, congregan cada ano a preto de 300 persoas para escoitar os máis destacados poñentes nos distintos campos da arqueoloxía. Aquí se tocan temáticas de ámbito ibérico, portugués, español, se tocan temáticas de ámbito galego, se tocan temáticas de ámbito barbanzán, tamén de ámbito europeo no caso de a historia da metalúrxica en Europa, e onde veñen todos os anos personas reconocidas, sobresalientes, sobre distintas temáticas importantes. Aquí estuvo China, aquí estuvo Egipto, aquí estuvo o nacimento do home nesa zona que chaman a Cueva da Humanidade de África, a genética a nivel mundial. Entre as numerosas charlas que se desenvolverán o 16, 17 e 24 de febreiro na Casa da Cultura, destacan a conferencia inaugural a cargo da catedrática da Universidade de Cantabria, María del Mar Marcos, ou a intervención sobre os cambios nas sociedades humanas que impartirá o profesor da Universidade de Arizona, Michael Barton. Os dous temas que son máis destacados, un deles é o que arranca, digamos, é a charla inaugural, a cargo da catedrática de Historia Antiga da Universidade de Cantabria, María del Mar Marcos Sánchez, e logo Michael Barton, que é un primeira espada da arqueoloxía americana, que costou Deus e axuda que conseguir traelo. Ademais das xornadas teóricas, o encontro inclúe unha saída de campo o sábado 23 de febreiro. Se producirá unha salida a cargo de Carlos Rellán, Ezequiel Lago e Víctor Barbeito Pose, saída de campo ás escavacións recentes da Serra do Barbanza, xacementos arqueolóxicos de Folgoso Vello, Casarota do Fusiño, Río Barbanza e Porto Traveso. Como en todas as edicións, haberá dúas modalidades de matrícula, unha de asistencia libre e inscripción gratuita e outra certificada para docentes e alumnos da universidade cunha cota de 10 euros.